A oncóloga Ana Fernández Montes, do Servicio de Oncoloxía Médica do Hospital Universitario de Ourense, é a coordinadora principal da nova Guía Nacional para o Diagnóstico e Tratamento do Cancro de Esófago, unha actualización que recolle os avances máis recentes no manexo desta enfermidade. A elaboración desta guía realizouse en colaboración con especialistas de toda España e contou tamén coa coordinación da doutora María Alsina, oncóloga médica do Hospital Universitario de Navarra, nun traballo conxunto impulsado por sociedades científicas de referencia no ámbito oncolóxico. O cancro de esófago representa un importante problema de saúde pública, sendo unha das principais causas de morte por cancro a nivel mundial. En España diagnostícanse alrededor de 1.800 novos casos cada ano, cunha supervivencia a 5 anos que se sitúa entre o 15 e o 20%. A nova guía destaca a necesidade de diferenciar entre os dous tipos principais desta enfermidade, xa que presentan características distintas e requiren abordaxes terapéuticas específicas. Entre os factores de risco máis relevantes atópase o consumo de tabaco e alcohol, así como o refluxo gastroesofáxico e a obesidade. No ámbito do diagnóstico, o documento incide na importancia de realizar probas precisas, como a endoscopia con biopsia e estudos de imaxe, para determinar a extensión do tumor e poder establecer o tratamento máis axeitado en cada caso. Con esta nova actualización, coordinada desde Ourense, dáse un paso adiante na atención ao cancro de esófago, ofrecendo aos profesionais sanitarios ferramentas baseadas na evidencia científica máis recente e contribuindo a unha medicina máis personalizada e eficaz.